xa pola mañá coa charanga NBA, continuamos pola feira, alonxámonos un pouquiño da música, que non ruido, sino música. Imoslle preguntar aquí a estos visitantes da Feira do Viño, que tal vai a feira? Vai ben, moi ben, moi ben. De onde veñen vostedes? Eu son de Sober, pero estou en Suiza. É de Sober e ven a Feira do Viño de Chantada. Sí, hai que vir, hai que visitar un pouco. Bueno, o viño de Chantada tamén é bon. O de Sober ten moita fama, pero de Chantada... Os viños gallegos todos son bons. Imos falar agora coa adega Condado de Sequeiras, aquí pretiño de Chantada, que nos vai contar como está indo a feira, Arón. Pois a feira moi ben, parece ser que a xente non lle ten medo a auga, realmente foi impresionante, houve moito movimento tanto o venres como o sábado, e nada, aquí a ciclosénesis non afecta para nada cando é a feira. Bueno, contanos un pouquiño que viños son os que nos presentades aquí este ano. Sí, pois temos tres tipos de viño, temos un tinto xoven, de variedad mencía 100%, un barrica tamén mencía variedad 100%, e un blanco xoven de dúas variedades que son Godello e Treixadura. Nada, a única diferencia que pode haber entre os tintos é que neste, como estamos nunha zona que a maior parte do viñedo é de cepa centenaria, pois entonces facemos unha selección un pouquiño máis especial para este tipo de elaboración. Viño xa de 2017, o viño xove? No, o viño xoven é 2016. O 2017, bueno, son partidario de retrasar un pouquiño a facer unha fermentación malolática de segunda temporada, pois, bueno, ainda teño depósitos que ainda están saindo de malolática, pois, bueno, pois, a miña maneira de elaborar, entonces para min está un pouquiño ainda sen facer. Como vai a feira do viño? Bueno, vai indo, como se pode. De onde ves? De Santa Eufemia. Santa Eufemia. Como se pode, que quere decir eso? Bueno, tirando. Non probaches o viño Sí, aínda? home, xa probei. E o pulpo. E onte? Tamén. Onte non, ainda viño xa mañá que me chega o tempo. Bueno, non lle tiveches medo a auga. Vai que vou ter, hai parajos aí aquí da caixa. Regálanos, non? Bueno, carallo, a ver o cuarto. Que problema hai? E home. Bueno, pois xa nos tomaremos un viño logo. Ben. Veña, hasta logo. Chao. Pasámoslo ben, viñemos de Lalín a comer aquí, a dixernos que era todo gratis, e cando chegamos aquí había que pagar. Ai, Dios mío, que vergonza. Que vergonza, que vergonza. Bueno, pasan máis sitios, de casa que pagar ao final. E agora fomos comer e a mesa caeu, eu quedei casi sin sentido, menos mal que recuperei, va, menos mal, pero mal que nos encontramos, de verdad. A xente que entra está aquí parada, quieta diante e non marcha daqui. Bota aquí diario, moitas horas. Saliu moito viño, verdade? Sí, foi salindo bastante viño, sí. Bueno, que traestes vos este ano? Traes este sábado 2017 ou estáis co... Sí, o modello é 2017 todo. Aí está recién embotellado, o sea, embotellámoslo o miércoles, o sea que está recién embotellado. E o tinto vindes co do ano pasado? Sí, o tinto traemos o 16, porque o 17 aún non embotellamos nada. O blanco xa apuramos moito para embotellalo, e o tinto non deu tempo. E que tal está resultando? Lle gusta a xente? Sí, a xente gustalle. O sea, di que está un pouquiño recién embotellado, pero bueno. Que é moi cedo a feira, non? Unha primeira toma de contacto cos viños para seguir disfrutándoos todo o ano. Sí, a feira é a primeira da Ribeira Sacra, pero bueno, tamén influe que a xente ben se ve que está concurrida. Que tal? Estás guapísima. Gustoche? Sí. Pois non é o mellor día tampouco, Non para ninguén. Oxe non é un bo día para ninguén, pero te pensaches moi elegante para a feira do viño. Bueno, o que fais o que se pode, non? A pesar de que estás tomando un café. Un café. Porque, mira, tuve que vir a tocar e ni siquiera tuve tempo casi de desayunar. Todo Dios por aí adiante sabe que a feira de viño de Chantada que é única. É única e encima se o sol cando está garantizada a chuvia e non sei que pasa. Co tempo non nos podemos meter. Imos saludar aquí aos amigos de Cabo do Mundo. Moitas gracias. Moi boas, que tal? Muy bien, gracias. Bueno, contademos como levamos esta feira. Feria de vino es espectacular. Bueno, e onde xa foi a primeira xornada, esta segunda xornada é tranquila, polo que vexo. Este es mi segundo año por aquí en Chantada, soy de Bulgaria y de esa. ¿Qué opinas de este jolgorio? Cuando hay vino, hay amor, hay todo.